Venturita, benditos os ollos que te ven. Cala que levo un mes que non pego o ollo. Pero non, que pasou? Os ratos que non me deixan en paz os animais, pero destas hasta, Polles facer o ritual celta que me ensinou a miña boa para espantalos. Ritual? Sí. Pomei 2 kilos de incienso, un cunco tibetano e unha toga ceremonial celta. Mima, canto dano fixo o confinamento. Polles facer como me ensinaron, sí. Rato malo, malo rato, fuse. Mala rata, mala vai dai. Oi, Venturita, ti tomaches algo? De toda a vida, a solución contra ratos e ratas é ratibrón. Pódese dar o vermello, que os mata lentamente. E agora tamén hai o azul, que os mata de repente. Zas! Alá van. O certo é que a miña boa nunca lle funcionou, pero sempre pensei que era por falta de ritmo no corpo. Igual tes razón. Como que igual teño razón? Como que igual? Claro que a teño. De toda a vida a solución contra ratos e ratas é ratibrón. E agora vai tomar un pouco fresco por aí, que falta che fai, anda.